No sabemos que existen distintas cuestiones que deberían ser abordadas de manera inmediata para facilitar, para posibilitar a prevención da violencia de xénero. Non? Moitas veces coñecemos mesmo que non funcionan os protocolos de actuación policial. Por exemplo, cando unha muller chama ao teléfono de prevención para atención ás víctimas, cando pois iso non segue os protocolos correspondentes, de tal maneira que as forzas policiais, en tal caso deberían ser xa mediadores especializados, non, este tipo de cuestións, pois resulta que acaban por inhibirse, non, cando despois hai un conflito e iso pode dar lugar a un asasinato. Mas nos quixemos nesta campaña ir máis á raíz do problema e por iso decidimos introducir un concepto que está invisível na nosa sociedade, a non ser en certos círculos, a non ser en certos ámbitos xa feministas, o concepto do patriarcado, non? Un concepto que o explica todo, un concepto que está na orixe, un concepto da orde da dominación, un concepto que fai universal o masculino, que o converte no suxeito neutro e que exclúe as mulleres da sociedade. É un concepto que, ademais, non se utiliza polos políticos, non se utiliza polas persoas, non? que son as élites sociais, non se utiliza pola intelectualidade, é un concepto que está invisível e desde esa perspectiva tamén parece que non se pode combater e desde esa perspectiva pois, o que queremos é poñer en funcionamento ese concepto para que exista memoria sobre él e tamén para que poida ter un labor educativo. Non? O concepto de patriarcado, ese constructo que non está escrito na sociedade, necesitamos que se divulgue, necesitamos justamente para combatelo a través dunhas propostas alternativas diferentes, das propostas alternativas que significan o feminismo, necesitamos que se coñeza, que se recoñeza. Non? Por iso nos decidimos utilizar neste caso, nesta campaña, neste 25 de novembro, dar o noso, achegar o noso grande area ao debate, non, sobre a violencia de xénero, intentando que se coñeza, que se divulga, que se reflexione sobre o que significa o concepto de patriarcado e sobre a posibilidade que temos de movelo como tal constructo social, de reformalo e de sustituílo por unha orde diferente onde non sexa a dominación, non, o principal, non? Así que nese sentido, por iso fixemos este cartel, non? De soterramento do patriarcado, citando ademais aí pois as súas fontes, citando os conceptos cos que se relacionan, e o que imos facer é unha campaña de divulgación dese concepto a partir de charlas, a partir de reflexións, a partir de debates e mesmo a partir xustamente da distribución nas redes sociais e da pegada pública, non, destes cartéis, non? Para que a xente teña ocasión de recoñecelo, de explicalo, de divulgalo e para que saiba, non, da necesidade que temos justamente de loitar, de combater este concepto. Por iso chamamos a todo mundo e pensamos que é importantísimo que o día 24 de novembro, ás 12 da mañán, que nos acompañen neste cortexo fúnebre festivo, saindo da Praza do Toral ás 12 horas e rematando para vos soterrarmos no parque, no cemiterio do Parque de Bonaval. Non? Ese é o chamamento que queremos facer a toda a sociedade galega, a toda a sociedade combativa. Xa decimos desde a idea, desde a intención de que, para além de tamén continuarmos a traballar polas políticas de prevención, polas políticas de que funcionen os protocolos para intentar evitar moitas mortes por violencia de xénero, que da mesma maneira que consigamos crear na sociedade unha conciencia a respecto do que significa o patriarcado, que saibamos capaces de facer visible ese concepto, porque só desa maneira tamén sairá visible realmente cal é a causa, cal é a orixe, non, da violencia, e poderemos tamén combatela cun sistema alternativo, con un modelo diferente, con un paradigma que pretende pois, unha sociedade máis libre, máis xusta, máis igualitaria, como é xustamente as propostas que fai o movemento feminista.